A Serve Multicor da Volta a Galicia percorreu nesta xornada moitos dos recunchos da nosa contorna. A segunda etapa desta proba arrancou e rematou en Sanxenxo. Soy aficionado al deporte, al ciclismo y bueno, vivo aquí en Sanxenxo y me acerqué un momentito a ver cómo era la salida y ver la llegada también, a ver si puedo ver otro cachito allí, la subida de la excusa. Estaremos pendientes para ver la llegada. Me gustó muchísimo la Guardia Civil con sus motos, los ciclistas, todo está muy bien. Esta segunda etapa da Volta a Galicia parteu a 1 do mediodía dende o paseo de Silgar para continuar por Cambados, Meaño, Vila García e Catoira. Ali chegou o primeiro porto de montaña de terceira categoría, Carracedo. A volta tamén pasou por Caldas, Ribadumia e Meis. Superado o Alto do Busto, tiveron que enfrontarse ao da Escusa, unha etapa sen dúbida apaixoante que moitos non quixeron perder. Era a primeira vez que vi a Volta a Galicia. Nada, a verdad que é unha experiencia bonita, é unha carreira que parece que ten bastantes seguidores, polo que se pode ver. Somos de toda a zona e gusta moito Sanxenxo, pasar por aquí moito tempo, pois todo isto é bo para todos. Algúns de turismo pola zona non tiñan nin idea de que hoxe Sanxenxo ia acoller esta segunda etapa. Me enterado que había carrera, a ver a carrera, e hemos grabado la grabación e nada. Outros aproveitaron a súa estadía na vila para animar o seu equipo. Vai, unha equipa portuguesa, por iso a vez fica ben clasificada. Animar o equipo de Portugal, entón. Claro que sí. Finalmente, Antonio Ángulo do Club Ciclista Rías Baixas foi o máis rápido dos corredores de cabeza, acadando finalmente o triunfo desta segunda etapa. O novo líder da proba é Sergio Vega do Grupo Freud.